pel. A pel, a embalaxe protectora do corpo humano. Primeira liña de defensa contra as invasións hostís nas feridas. Ten un papel importante ao ser un órgano respiratorio, regulador térmico, axente depurador e mesmo radar, xa que os seus millóns de terminacións nerviosas reciben as sensacións e transmítenas ao cerebro, que reacciona. Todo iso cun espesor que vai de 1 a 2 milímetros repartidos en 3 capas. Cerrado, sempre cerrado, así como imos entrar aí dentro para armar unha boa festa. Nivel 0, planta baixa, a epiderme, servizo de protección exterior. Vaya, unha glándula sudorípara en acción. De feito, non é máis ca unha simple pinga de suor. Non se decata vostede, non ve a vida que temos. Primeiro soto, nivel 0,20 a 0,25 milímetros. Servizo de obras de protección exterior. Ah, aquí estamos a medio milímetro da capa basal onde están os servizos de fabricación da epiderme. A ver, sen empuxar, contra! Hai que ver que groseiro. Disculpen, chaman por mí a lo enriba. Ei, vostede, pila! Sei que vai con moita presa, pois mire, non hai lume, habemos chegar todos, así que calma. É que me espera a queratina. Ai. Ai. Ei, ei, isto non é vida. Ei. E por isto a pel non se desgasta nunca. A epiderme que acabades de ver traballando consegue renovarse totalmente en 20 días. Ai, perdón. Veña, rapaciños, a traballar. De seguida chegaredes aos capilares, xa xogaredes despois. Veña, veña, circulade. Están esperando o voso oxíxeno. Vostede tamén, ancián, está no esperando abaixo. E un pouco máis lonxe encontrará 1000 cousas apaixonantes que contar. Adiante. Hola, glóbulos. A que estamos esperando para facer como eses? Pero que pasa? A ver, avanzade, deixádenos pasar. A ver, xefe, isto non é xusto. Esforzámonos, traballamos duro e, mentres tanto, eses daí tornándose volta e volta. Non é xusto. Creo que se enganan vostedes. Aquí ninguén fai o vago, e moito menos os nosos amigos os melanocitos. Verdade, Melanie? Pois claro, que doado é criticar o noso traballo, pero non é tan chulo como parece. Os demais non se decatan, pero pasamos os días aquí filtrando os raios do sol e os ultravioleta e queiman poden ser perigosos. Non hai que perder de vista que nós nos expoñemos para crear esa cor que protexa a pel. E tamén somos nós quen fabricamos a vitamina D, a que fixa o calcio. Xa nos gustaría andar por aí cunhas burbullas e vendo o país. Veña, vide, a ver que máis hai. De veras que é vostede o glóbulo vermello máis fermoso que Iso vi na non é vida. certo. Segundo soto, nivel 0,70 milímetros. Xa deixamos a epiderme e entramos na derme. É unha zona moi activa. Mirade esas terminacións nerviosas. A epiderme contén millóns delas. Hai moitísimas por todos os
dos lados. Glóbulos, tedes moi pouca memoria. Xa vos lo dixen. Recordade, as mans e a cara son as partes máis móviles e tamén as máis sensibles. E, polo tanto, onde a densidade dos receptores é máis forte. E iso? E iso que é iso? Estamos nunha zona de actividade industrial. Aquí é onde se tratan as sensacións do tacto, da calor, da refrigeración. Este corpúsculo de Mesmer, que está preto da epiderme, é un receptor do tacto lixeiro, igual co corpúsculo de Merkel. Seguimos. Ai, ai, atención, agarrádevos ben, é o horripilador. Que pasa? Ai. Pero que foi iso? Debe ir fresco aló enriba, entón ponse a pel de galiña e os pelos póñense de punta. É un modo de volver quecer. Vide que volo amoso. Ai! Arriba, arriba, arriba. Arriba, arriba, arriba. Xa veredes, non é tan malo. Sí, tiro e tiro, os pelos póñense de punta e iso dá calor. Se hai que quentar, quéntase. Non me hai que mirar mal, é o meu traballo. Pero o que non me gusta nada é o meu nome. Músculo horripilador. Horripilador, vaya idea. Pero claro, é que o seu oficio é a horripilación. Os pelos póñense de punta con medo ou cando un quere dar medo. Por exemplo, cando fai un gato é algo aterrador. O home, como só ten peliños pequenos, só se lle pon a pel de galiña. Vou solicitar que me cambien o nome. Quentador, iso é o que son. Músculo quentador, está mellor, non? Estamos no centro da derme, máis ou menos a 1 milímetro da superficie. De seguida poderemos admirar os xardíns italianos. Ai, Italia, a calor, as cores, a música. Pero, se vos parece, antes de ir a Italia co seu sol, imos a Alemanha coas súas neves. De veras, isto é o Polo Norte! O corpúsculo de Krause, receptor do frío, un traballador serio, xa veredes. E logo que Krause vai quecendo. Sempre con bromas, O traballo é o traballo. Eu son un corpúsculo moi serio. Veña, Krause, non se anoxe, xa sabemos que é moi serio, pero hai que sorrir un pouco, non? Mestre, segue de servizo. E tamén ti, rapaciño infatigable, polo que vexo. Bravo. Hola. Metro, sempre na brecha, Pois sí, pero nunca pasa nada interesante. Vou mirar noutro lado. Hola, ancián. Segue en boa forma. Sí, non hai queixa, seguimos circulando. E ti, rapaciña? A rutina de sempre. É algo monótono. Escoita ben o que che digo. Nun corpo humano sempre está pasando algo. Moi ben, ancián. Marchamos seguir coa rolda. Ata logo. Creo que antes vostede nos falara de Italia, que ía moita calor. Por que, mestre? Iso era porque os italianos foron dos primeiros exploradores da pel. Vide que volo conto. Hai 3 séculos que Malpighi soubo encontrarnos e recoñecernos a nós, aos glóbulos vermellos, e outros exploradores italianos descubriron a utilidade de todo tipo de corpúsculos que teñen a beleza das flores. Ruffini, Golgi, Pacini... Vamos! Pero vide, non estamos lonxe dos seus xardíns. Mirade, Ruffini, o receptor da calor.
contrario de Klause, o conxelado. Os corpúsculos de Golgi, receptores das presións lixeiras. Mirade como as transmiten. ¡Ay, qué bonito! ¡Qué bonito! Vide, aínda nos queda por velo máis bonito. Estamos no terceiro soto, a 2 milímetros da superficie, na hipoderma. E iso que é, mestre? Que é? É tecido adiposo, graxa se o preferides. Envolve os vasos como o noso, os nervios. E os músculos que están debaixo. Serve de reserva de enerxía que podemos usar en caso de necesidade para queimala como combustible. Tamén pode acabar en cómodos roliños ou en celulite. ¡Qué bonito! ¡Qué bonito! Pacini, receptor das presións fortes. Non vos dixera xa que era moi bonito. Veña, temos tarefas pendentes. Vide. Unha glándula sudorípara. Son elas as que segregan as pingas de suor que se evaporarán máis arriba na superficie. Eliminan os residuos tóxicos e regulan a temperatura do corpo. Hai case 3 millóns. 3 millóns! Sí. Iso é un pelo. Esperade. Móvese porque acaba de sentir que pasa algo na superficie. Pero que, vos pregunto? Quen sabe? En fin. Pasa algo aló en riba. Non será o horripilador traballando? Espera aquí, vou mirar. Non é iso. O músculo horripilador está en repouso. E logo que? Un golpe de vento? É posible. O pelo de enriba é a vanguarda da pel. Non, Pedriño, mira a Pacini. Sento unha presión. Sí, tes razón. Vamos mirar. Deixen paso, deixen paso. Veña, veña, por favor, non queden parados. Circulen, circulen. Vexo que ti tamén tomache as túas precaucións. Leva a cesta ben chea. ¡Alerta! ¡Zona B24! ¡Alerta! ¡Sufrimos unha aspiración terrible! ¡Envíen exploradores! Metro, confirme recepción da mensaxe. Capitán Pedriño, recíbeme. Metro, vostede recíbeme. Moi ben, tenente, mensaxe recibida. Xa imos ver que pasa.
Gas irritante antíxeno, Condenados mosquitos. Veña, a ver se chegamos a tempo. A todos os anticorpos sensibilizados ao gas irritante anófeles, alerta, alerta! Preséntense de urxencia na base 24. É unha urxencia. O nervio da dor transmite xa a alarma, Metro. Que é o que pasa? Por que non responde? Metro, que pasa? Responde, é unha orde. Non hai tempo para discutir, é unha urxencia. Cálmate, Pedriño. Metro, non te fagas o importante. Recibimos unha chamada do tenente Gordo. Non o dou localizado, non sabemos onde. Responde contra. Recoiro, non se pode parar. Un mosquito anófeles acaba de insectar un irritante para excitar a circulación do sangue. Antíxeno sí, na zona B24. Aquí o capitán Pedriño, orde a todos os transportes de linfocitos de Viron da nós. ¡Oh! ¡Oh! ¡Será posible! Metro, axuda! Axiña, Metro! Sen perder a calma, estamos aquí, non nos poñamos nerviosos. Por sorte xa os coñecemos e somos alérxicos. Anticorpos comigo, adiante! Atención, controládevos. Non queremos unha crise alérxica en riba. Os anticorpos quedarán desbordados como os outros tarden demasiado. Non, tenente, xa estamos aquí. Pedriño! Paracaidistas, listos, xa! Estamos asistindo a unha reacción típica de defensa da pel. Todo o mundo intenta eliminar os antíxenos invasores, sexa por fagocitose, sexa por anticorpos ou mediante destrucción química coa axuda de histaminas. Vai todo ben, non hai motivo de preocupación. Foi grave, tenente, pero agora as toxinas están controladas polos nosos. Falta a inflamación que atoa as vías. Que pensa facer agora? Xa solicitei reforzos para limpar. Non van tardar. E sabe onde están o mestre Globus e os seus? Por ali, penso. Vou mirar. Onde está o mestre Globus? Estou aquí, estou aquí. Bicho noxento picoume. Que comechón. E todos vos, os estreptococos, vide por aquí. Adiante, vamos! Mestre, mestre, veña ver que bonito. Pois sí, é magnífico.
Mirade todas esas reaccións á dor, a un contacto brutal ou non, á calor da inflamación. E todos envían a información cara ao nervio cutáneo, onde a expiden cara á espiña dorsal, o bulbo e o cerebro. O punto máis apartado do corpo chegará nunha centésima de segundo. Mirade, estánse rañando arriba. Oh, cuidado, isto pode traer unha infección. Apurade! Só queda unha fisura. Que non quede nada. Non hai perigo. Eu veño voluntario. Ali, mirade! Podemos entrar, con permiso. ¡Ah! ¡Adiante! Veña, meus valentes, ao ataque! Adiante! Aquí o xefe de anticorpos Metro. Temos visitantes estreptococos. Exixo reforzos. Corto! ¡Veña, veña! Son demasiado numerosos, non será fácil vencelos. Veñen eses reforzos ou que? Ah! Por fin! Hola, xa estamos aquí. Non hai máis. Moi pouco me parece, tenente. Si, ben o sei, Metro, pero non demos encontrado máis anticorpos axeitados no sector. Veña, vamos! Ánimo, Metro, aguante. Vou ir buscar máis tropas de reforzo. Pois logo haberá que ir indo, supoño. Déixame ver. Veña, amigos, se é necesario, perceremos como valentes. ¡Ah! Auga oxigenada, salvados! Retirada estratégica, veña! ¡Veña, sen piedade! ¡Que mal! ¡Auga oxigenada! Canta roupa e pares de calzado gastamos ao longo dunha vida. A pel non a gastamos, renóvase. A pel, un dos maiores órganos do corpo humano que representa o 7% do peso deste. Recibe un terzo do sangue que sae do corazón. A pel, a embalaxe protectora, a primeira liña de defensa contra invasións e feridas. E tamén ten un papel importante na función respiratoria por ser un regulador térmico.